Questo marco sogniamo li s'assigla. Come se addosso mio papel si scrive. Bueno, aquí no Liceo sempre apostamos moito por diferentes tipos de xéneros, sobre todo musicais, como en este caso a ópera Bohème de Puccini. É unha obra onde hai música en directo porque veu unha mini orquesta. Normalmente estábamos traendo un xénero musical infantís e intentamos apostar para xente máis maior e que tuvese a oportunidade de poder disfrutar aquí no noso pobo pois dunha ópera como en este caso la Bohème. Non é a primeira vez e como vemos que é un xénero que funciona bastante ben entre os nosos socios, pois quisimos seguir apostando con este tipo de cousas. Aspetta, solidifichiam la sedia. Eureka! Creou bastante expectativa, creou bastante, o que si é certo que eu, desde o meu punto de vista, desde o punto de vista da directiva, pensamos que iba a ser un aforo moitísimo máis grande do que foi. Non sei se a xente lle chocou pois, o precio da entrada ou por ser aquí que non iban a ter ese espectáculo que estamos falando de aproximadamente 26 personas traballando neste espectáculo. Unha mini orquesta con bastantes actores, quero dicir, creo que é algo de nivel bastante importante. Outros eventos, un evento onde hai unha pequena diferencia para socio e non socio, podían adquirir os socios a entrada aquí na propia sociedade ou pola taquilla. Os non socios podían adquirila en a taquilla directamente. A veces temos ese concepto, non? De que porque é aquí no pobo, ao lado da casa, como que vai ser algo diferente que nunha cidade, non sei por qué, ou esa é a miña percepción. Que para o socio non recordo exactamente, eran 18 e pico cos gastos de xestión e para o non socio aproximadamente 26 euros. O noso equipo de traballo sempre vai a apostar por este tipo de eventos, non quere dicir que é algo moi complicado se a xente non responde.